O Grupo Provincial Socialista levará ao pleno da Deputación a situación que se está a vivir en Viana tras a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que paraliza a mina de Penouta, urxindo a institución provincial a adoptar as medidas oportunas para unha pronta recondución da situación, nomeadamente no que respecta aos traballadores. Que en Viana non temos outra cousa de industria de ningún tipo, nada máis que o sector primario, e parte do sector primario tamén está en crisis, a gandería, etc. Entón, aquí o que fixaba postos de traballo era a actividade da mina, e sobre todo a xuventude, non? Entón, había unhas 80 familias que estaban traballando, máis outras 40 de traballos indirectos, e esa xente estaba fijando poboación aquí en Viana. Esa xente agora terá que emigrar, marcharse de aquí, buscarse traballo en outro sitio, e, por tanto, Viana vai esmorecer, é dicir, vai a perder solamente xuventud, que é futuro, sino tamén no tecido económico que de Viana vai a sufrir un impacto brutal, tanto o comercio como os servicios, etc. Entón, bueno, pues aquí estamos tratando de facer iniciativas para ver se se pode solucionar o problema e que a sentenza, donde nos di claramente cuáles son os puntos donde que se incumpiron e que foi motivada, pues tratar de solucionalos e evitar que se poda permanentemente quedar pechada. Alén de demandar que a Deputación de Ourense se sitúe a carón dos traballadores da mina, facilitándolles asesoramento e atención para paliar a difícil situación que están a atravesar a consecuencia da paralización da actividade da explotación, a moción socialista demanda aceleración na realización de exhaustivas análises sobre a realidade das condicións hídricas na contorna da explotación. Coa esta moción o que pretendemos é aportar unha idea do que nós pensamos que se debe de facer para, primeiro, que a explotación volva a traballar, de algún xeito a explotación é viable, desde logo se se cumplen con todos os requisitos medioambientais a explotación é viable, polo tanto eu creo que a Xunta de Galicia aquí terá moito que decir, e sobre todo Augas de Galicia nas súas analíticas, que por certo están tardando bastante en ser mostradas públicamente.